Ben, bons días a todos. Ben, en primeiro lugar, quería agradecer a amable invitación cursada polo... Sí, ahora? Sí. A amable invitación cursada polo Centro Arqueolóxico de Barbanza e mailo Concello de Boiro. A verdade é que é unha ledicia, non? Porque esta iniciativa parece que ten continuidade no tempo e, desde logo, está acadando converter o Centro Arqueolóxico de Barbanza nun referente non só da arqueoloxía comarcal ou da arqueoloxía galega, senón tamén, e me consta, a nivel galego e estatal, non? E é unha boa noticia para todos os que estamos turrando deste sitio de Neixón desde fai moito tempo, non? En segundo lugar, quería dicirvos que a miña comunicación está disponible no blog do noso proxecto de Neixón formato PDF, ou seja que, bueno, isto tamén me vai permitir un pouco o mellor abreviar, non? Porque estamos perto do Xantar. E xa vos anticipo que aquí neste blog tedes toda a produción científica do proxecto, artículos moi científicos, así, e entón hoxe non vai tocar eso, hoxe vai tocar hoxe 23 de febreiro, 23F, é un bo día para falar de memoria histórica, non? Bueno, moita xente que igual no ano 81 ainda non nacera, non? Sobre todo a xente máis nova de atrás, cando un frique con tricornio entrou no Parlamento e estas cousas, non? Tan de España cañí. E a parte da coña, bueno, parto da base que, bueno, poderemos discutir se a arqueoloxía é unha práctica científica, e habería moito que dicir, pero eu sei que parto da base de que a arqueoloxía é unha práctica política. E unha práctica política e aparte tamén un discurso, unha narrativa, non? Entón, hoxe aquí imos falar de arqueoloxía, de arte, de literatura, ver como... Bueno, esa foi unha das preguntas que se fixo aquí o ano pasado na mesa redonda de por que o Barbanza tiña tanta importancia na arqueoloxía galega, non? E a miña intención é mostrar aquí un pouco as claves de por que é tan importante na arqueoloxía galega, e iso está moi ben sellado coa política, lóxicamente. Decía Gunter Grass nunha obra menor, menos coñecida, O gato mailo rato, comentaba que dende aquel día sei o que é o silenzo, non? O silenzo chega cando as gaivotas se alonsan. Nada pode crear máis silenzo que unha máquina dragadora cando o vento transmite os seus ruidos metálicos. E, efectivamente, os que estivemos traballando aquí no verao, podemos escoitar día a noite a máquina dragadora que fixo a ampliación da ponte da Vía Rápida, non? E ese é un sonido efímero, ou eterno, se sabedes que as obras, tanto no século XXI como no XIX, duran bastante, e forma parte, ese sonido, desa máquina dragadora, se forma parte da memoria histórica da comunidade local. Con isto quero dicir que a memoria histórica non son só placas, monumentos ou libros conmemorativos. Tamén este patrimonio acústico forma parte da memoria colectiva, non? Vos coñecedes que hai un proxecto moi interesante en internet, escoitar.org, que está tentando recuperar todo este tipo de patrimonio acústico, non? E o silenzo, tan procurado polas ditaduras, non é propio dos espazos vivos, das paisaxes culturais como pode ser a Punta de Neixón, non? Os castros de Neixón non serían o mesmo sen os cánticos do charro, cando volve coa súa lancha ao porto de Vidres, ou o que nos conta a señora María do Mocho cando van recoller as piñas e que é Neixón, ou os berros dos nenos que se bañan na Posta Vella e na Posta Nova, non? E, sen embargo, como arqueólogos tenemos que estar afeitos ao silenzo, porque nós traballamos con obxectos mudos, é dicir, non falamos cos castrexos, ola, que tal polo castro, non? Falamos, temos un diálogo mudo cunhos obxectos, non? En cambio, hai arqueólogos, algúns arqueólogos, e eu son deses, va ser que non, non? O silenzo non é propio dos arqueólogos. Temos compañeiros que están exhumando fosas de represaliados, aquí en Argentina, en Bosnia, en Timor. Por lo tanto, non creemos no silenzo, non? Hai unha anécdota moi interesante dun paisano, non me acordo se era unha vila castelá ou manchega, que de pequeno, os falanxistas que le quedaran ao mestre republicano e a outros paisanos, dixeronlle ao pequeno que axudara a acabar as fosas, non? Lóxicamente foi un par de anos, porque foi un xornalista del País e preguntoulle, oye, pero se sabías onde era o sitio, porque nunca o dixeches, non? E el respostou, porque ninguén me preguntou antes, non? Entón, no ano 2008, eu creo que a arqueoloxía en Galicia torna a ser unha ferramenta útil para respostar as demandas da sociedade, non? E para reivindicar tamén a dignidade daqueles que sufriron a injustiza, independentemente da súa ideoloxía política, non? Este é un debate bastante perverso, non? Grazas a estes revisionistas que teñan os seus mercados editoriais, etcétera, etcétera. E neste sentido, a arqueoloxía non é unha práctica inocente, que é a tese que manteño aquí, senón que é unha práctica política. E tedes que ver que a arqueoloxía científica surde en Galicia nos anos 20. Precisamente é unha maniobra máis do galeguismo cultural e político para tentar reconstruir a identidade nacional galega a partir da investigación do pasado, non? Entón, neste sentido, as seguintes páxinas son un pouco un tributo a toda unha serie de persoas que desapareceron dos libros de historia de Galicia, dos libros de historia da arqueoloxía galega, e, bueno, é un alegato a prol da recuperación da memoria histórica, pero tamén a un alegato a prol da recuperación da propia memoria histórica da arqueoloxía galega, non? Ben, na publicación da excavación arqueolóxica do ano 1925, Fermín Bouzabrei e Florentino López Cubillas
citaban que antes que eles, pois, xa houbera dous eruditos locais que fixeran excavacións no Castro Pequeno de Neixón. Solo citan os nomes, falan do médico Manolo Otero e dun pintor artista, Roberto González del Blanco, non? Entón, bueno, a práctica desta xente, pois, insires un pouco nesa arqueoloxía anticuarista, decimonónica. Antes, Alonso Braña comentaba que la topara restos dunha intervención antiga en Punta Ostreira. Probablemente esa, polo que eu sei, de Fernández Gil Casal, que era un correspondente da Real Academia de Historia, que tamén fochancou bastante polos castros do litoral, e se integra pois, nesa tendencia anticuarista, decimonónica, bueno, un pouco regionalista, non? E aí é onde vai a ocupar o seu sitio por realmente Neixón, non? Como escenario da primeira excavación científica en Galicia, e Barbanza como realmente a escola de arqueoloxía de campo da arqueoloxía galeguista. Entón, imos adentrarnos un pouquiño nestas dúas figuras das que apenas se sabía absolutamente nada para que vexades as implicacións que pode ter, non? Manolo Otero Acevedo era un crack, vamos, é dicir, saberedes por qué. De feito, bueno, estamos facendo un documental que está promocionado tamén polo Concello de Boiro, polo Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento, que supoño que presentaremos pois, no mes de maio, e tivemos a sorte de falar no Pazo de Agüeiros pois, cos descendentes dun destes protagonistas, de Roberto González del Blanco, e sacamos moitísima información grazas a Blanca González del Blanco Pereira, unha das fillas que ainda vive dese pintor, e a partir de aí, a partir de reflexións de Borobó, que é o gran cronista, creo eu, desta paisaxe cultural da Ría da Arousa, non? Pois podemos coñecer un pouco a Manolo Otero Acevedo. Segundo Borobó, as malas linguas, ele era de Pontecesures, ele naceu en Argentina, era fillo de potentados galegos que emigraron a Argentina e tiñan moitísimas terras pola Patagonia, por aí, entón o tipo estaba forrado, era un millonario, non? E o tipo criou en Pontecesures e fixo a carreira de medicina. A relación da medicina coa arqueoloxía galega vai ser unha constante ao longo de todo o século XX, non? E el pasou polas aulas universitarias pois dando bastante caña, non? El, de feito, fundou unha revista, Pero Grullo, colaboraba tamén en Café con Gotas, era compañeiro de Valle Inclán, e de outra xente era un anticlerical, pero radical. E, bueno, Borobó nos comentaba del, porque o pai de Borobó coñecera a Manolo Otero Acevedo, e decía que, bueno, don Manolo Otero Acevedo era, según las malas lenguas de Pontecesures, cuanto había que ser para ir sin remisión al infierno. Ateo, masón, vegetariano, volteriano, tal vez nudista, e, sin duda, republicano federal, que tamén manda... Espiritista, desde luego, e quizás hablase en esperanto. Pouco faltaba que le tildasen de bolchevique, a pesar de su fortuna millonario, ¿no? En aquellos últimos años que coincidieron con la Revolución Rusa, ¿no? De feito, este home, o que é impresionante del é que realmente era un personaje barojiano, non? E de feito foi compañeiro de Pío Baroja. Se vos lestes El árbol de la ciencia, veredes un pouco ese mundo cientificista, positivista, do último tercio do século XIX, e este home pues, manexaba os dos discursos, non? El foi un dos introductores da neurocirurxía en España, non? Como estaba forrado, pues, o tipo fixo de estancias de investigación xa daquela en Lyon, cos grandes especialistas franceses, e empezou a facer operacións en España, incluso do nervio simpático, unos rollos aí da cervicais, eu non teño nin idea, non? Tamén me doen, pero non controlo a terminoloxía científica, non? Pero por outra banda, este home era a verdade é que a día de hoxe podía aparecer no programa de Cre Jiménez, porque o tipo fixo toda unha serie de estudios de parapsicoloxía e de espiritismo, o sea, para que vexades a xente que escavou en Neixón como estamos da cabeza xa desde o século XIX. E o tipo é un triunfador neste eido. De feito, ten edición, sabedes, unha edición alemá, e, bueno, está traducido en inglés ou francés, e entón combinaba un pouco estas dúas facetas, non? Que pasaba con este home? Aparte desto, que xa é bastante interesante, pois tiña unha mentalidade totalmente enciclopédica, non? De feito, bueno, Baltar Domínguez fixo unha reseña sobre a súa vida e nos deixou aí uns datos que veredes que conexión teñen coa arqueoloxía, non? El tiña o seu pazo en Pontecesures, tiña unha biblioteca espectacular. Dinos aquí Baltar Domínguez. La biblioteca de Acevedo estaba formada por varios miles de volúmenes que llenaban unas cuantas habitaciones. Había en ella un gran número de libros de medicina en español, francés, inglés y alemán, y otros muchos de historia, de filosofía y de arte, así como de espiritismo, de religiones exóticas y de lenguas orientales, entre las que se contaba el hebreo, el sánscrito y el chino. También poseía en esta casa una curiosa colección de excelentes cuadros y de objetos artísticos de todo género, ¿no? Ben, eu aquí traio a colación isto porque está claro que esta perspectiva orientalista, non, de interese polo Extremo Oriente, eu creo que foi fundamental para que se iniciasen excavacións no Castro Pequeno de Neixón. E por qué?
Porque no último tercio do século XIX, cando xa sabedes que as grandes explotacións de estaño, na Ría de Arousa, sobre todo, que San Fins e todo isto, foron compañías inglesas. E as compañías inglesas, como os británicos, coñecían bastante ben a historia antiga, non? E, de feito, utilizaron todo este referente fenicio, incluso lle puxeron nomes fenicios ás concesións mineiras, a mina Tiro, a mina Sidón, con nomes de cidades fenicias, por exemplo, ou a mesma de San Fins, que levaba o nome de Fenicia, non? E eu creo que nese momento é cando hai unha transposición entre esta cultura dos enxeñeiros británicos e a cultura popular, non? Entón, o mundo dos mouros pasa, nesa época, gracias a toda esta influencia, a que moitos castros se consideren obra dos fenicios, non? E un pouco neste contexto onde pode surdir o interese para excavar no Castro Pequeno de Neixón. Nesa cita dicíamos que tiña objetos artísticos de todo género. El era un anticuarista, era un coleccionista. E, de feito, sabemos que foi o primeiro que excavou no Castro Pequeno de Neixón e eu creo convencido de que iba a topar restos materiais do paso dos fenicios por Galicia, non? E, de feito, é moi interesante porque cando Hugo Obermayer, que, aparece, esta foto é do ano 29, Hugo Obermayer fixo unha viaxe prehistórica por Galicia no ano 22. No ano 22 crease a Facultade de Letras en Santiago, realmente o primeiro paso cara a institucionalización da arqueoloxía a nivel universitario. E entón, Hugo Obermayer foi invitado para dar unhas clases na facultade e, de paso, fixo unha viaxe por Galicia e entrou en contacto con todos os eruditos anticuaristas e protoarqueólogos de Galicia, desde Cabeza de León, Blanco Cicerón, Castro San Pedro, Fernández Gil y Casal. E el, nesta viaxe, tivo acceso á colección de objetos artísticos de todo género de Manuel Otero. A viaxe foi do ano 22, Manuel Otero morrera no ano 20. E, en cambio, na publicación, lóxicamente, el vaise referir ao fillo de Manuel Otero García, que despois firmaba co segundo apelido de Acevedo, que tamén era millonario, que acabou sendo cónsul na época da República de Argentina na cidade de Coruña e tuvo que volver a Argentina porque senón o liquidaban os falanxistas. Pois el comentaba como precisamente Hugo Obermayer tivo acceso á colección dos restos materiais que Manuel Otero atopara nas excavacións de Neixón. E deixou dito, por exemplo, que na punta de Neixón, para o que deces pon Ayuntamiento de Boiro da Coruña, hai un conchero de ostras descuberto por don Manuel Otero, con hachas pulimentadas, restos de cobre, molinos, etcétera, etcétera, non? Entón, para que vexades un pouco a contextualización desa iniciativa, non? Despois atopamos a outro personaxe realmente interesante. E é que gracias a estas entrevistas, sobre todo coa filla deste señor, de Roberto González del Blanco, sabemos que Manuel Otero Acevedo foi o mecenas deste artista. E, de feito, financioulle 3 anos de estadías polo Mediterráneo adiante, por exemplo, pagoulle a súa estancia en Roma, onde abriu un estudio artístico, viaxou por Turquía, por Exipto, estuvo en Marrocos, ali fixo incluso retratos do obispo de Tánger. E digamos que, é unha persoa realmente interesante. Depois a tarde, se temos un momentiño aí, a ver se a organización o permite, queríamos amosar un corte deste documental no cal amosamos un pouco a figura de Roberto González Blanco, saberedes un pouco o contido das entrevistas porque está chea de referencias, non? E, é moi interesante como Roberto González de Blanco, como bo discípulo de Manuel Otero, recolle ese interés orientalista. Vémolo aquí, por exemplo, en Exipto, non? E é moi curioso como esta etapa orientalista de Roberto González Blanco vaise plasmar, sobre todo, na súa produción pictórica daquele momento. O sea, el era realmente un novecentista, con todas estas referencias orientalistas e tal, moi típico da época do regeneracionismo e todo isto, non? E entón, o curioso é que no ano 25, concretamente, hai un cambio brutal na produción pictórica de Roberto González Blanco, que tiña o seu pazo aquí, como vos deixen, en Agüeiros, non? De feito, ele iba a excavar, a filla nos contaba, cando fixo as súas excavacións en Neixón, como iba cun home que tiña unha pata de pau, que iban nunha gamela desde o Pazo de Agüeiros ata o Castro Pequeno de Neixón. O home este, o Trasbache, que lle chamaban Agustín o Trasbache, excavaba, el tomaba notas e a tarriña collían a gamela e volvían outra vez o Pazo, non? Toda unha perspectiva un pouco clasista ou fidalga, non? Moi propia da, incluso, tamén deses parámetros, parceiro incluso Tropedrallo, Risco, Cubillas, non? E que, por exemplo, no arquivo do Instituto para Sarmiento conservamos, por exemplo, o cartel do xubileo daquel ano, no que, sabemos que manexa outro tipo de discurso un pouco máis de topicazo, non? De topicazo regionalista, non? Este é un dibuixo que Roberto González Blanco lle pasou a Florentino López Cubillas a Voz Abrei no ano 25 das súas propias excavacións. E vede esa calidade. É dicir, hai unha estratigrafía, unha definición de estratos, ele non era arqueólogo, era un aficionado, pero realmente é o primeiro perfil estratigráfico, eu creo, polo que sei, co que contamos na historia da arqueoloxía galega. Pero ben, eu o que plantexo aquí é que Roberto González Blanco cambia totalmente de perspectiva a raíz das excavacións de López Cubillas e Voz Abrei no Castro Pequeno de Neixón. E a partir de aí, el vai desenvolver unha produción pictórica ata a súa morte nos anos 50 centrada precisamente nesta pintura realista, naturalista, enseverista, un pouco chea de tópicos,
pero centrada sobre todo no que é a cultura popular, non? E o seu primeiro cadro nesta liña é Un jueves en Compostela, non? E aquí quixen amosar un pouco a evolución dende, sabedes, Las caricias del Bucara, así moi sensual e tal, e ata Un jueves en Compostela, non? Entón, no ano 95, cando, efectivamente, por Roberto González Blanco colabora con Bouz Abreu e López Cuevillas na súa investigación etnoarqueolóxica, el coñecía, el de feito facía retratos de paisanos da parroquia de Cespón, e el foi quen lle pasou os informantes a Cuevillas e Bouz Abreu, os informantes, ese concepto tan clasista, non? Pois para o seu labor etnoarqueolóxico, non? De feito, aquí tedes unha foto dun cadro que se titula Leyendas, non? Que está feito aquí en Cespón, e sabedes aquí os paisanos, pois, como escoitan o vello, falar desas lendas de mouros que recolleron precisamente Fermín Bouz Abreu e López Cuevillas. E esta perspectiva vais a manter ata a súa morte, xa vos digo. No ano 50, xa na posguerra, encarganlle a Roberto González Blanco decorar 2 salóns do Hotel Compostela en Santiago, ali na Plaza de Galicia, que despois foron totalmente remodelados, se perderon eses murais. E el fixo realmente 2 murais. Un, no que presentaba a procesión da Nosa Señora do Carmo en San Cristóbal da Banqueiro, aquí ao lado, e despois toda unha serie de escenas sobre a predicación do apóstolo en Galicia, non? E unha delas se titulaba La época pagana en Compostela, non? E ali se podía ver como un sacerdote clama a las divinidades célticas en unha noche de plenilunio. En primer plano, un indígena toca unha caracola convocando a las gentes de las chozas que hai al fondo, ¿no? E sobre unha colina se ve un dolmen, ¿no? Para que vexades un pouco que se ten plantexado dentro da crítica historiográfica. Hai un continuismo brutal, digamos, na forma de ver o pasado aporte histórico de Galicia, tanto na literatura, na pintura ou na arqueoloxía ata esa época, ¿no? Ben. Bueno, Manuel Otero Acevedo, Roberto González Blanco deron a coñecer a riqueza arqueolóxica da parroquia de San Vicenzo de Cespón nesas primeiras décadas do século pasado e realmente abriron o camiño para o que foi a arqueoloxía galeguista, non? E aquí temos que citar tamén, eu creo que vexades, sempre se fala de Rianxo como que é Atenas da Arousa, non? Da Ría da Arousa. Pero é certo que a parroquia de San Vicente de Cespón deronse unha serie de circunstancias, unha serie de personaxes que confluíron aquí que van a explicar por que o Brabanza se vai convertir realmente nesa escola da arqueoloxía de campo. E aquí vai ter un papel fundamental Ramón Fernández Mato, non? O pai de Ramón Fernández Mato era enxeñeiro, cando se fixo a estrada a Padrón Ribeira, pois, como as obras daquela tamén duraban máis do que se preveía, non? Pois a xente tiña tempo de casarse coa xente da lá, non? Eso pasou tamén cos Trullo, por exemplo, os antepasados de Camilo José Cela tamén era un enxeñeiro británico que fixo a liña de ferrocarril e, bueno, quedaron asentados pois, na zona de Iria, non? Entón, bueno, total, se casou aquí cunha da familia dos Mato, que son os que teñen un supermercado e para que vexades que a historia local da microhistoria isto vai un pouco por aí, non? E este home, pois a verdade que foi todo un personaxe, non? Na súa casa era un centro de tertulias no verao, por ali pasaron desde, bueno, sobre todo, sábese que iba de tertulia Valle Inclán, e Ramón Fernández Mato foi fixo a carreira tamén de medicina en Santiago e foi un compañeiro na Tuna Compostela, pois de Castelao, foron amigos durante toda a vida, non? Independentemente da evolución ideolóxica despois de cada quen. E o interesante é que no ano 1924 Ramón Fernández Mato faise cargo del Polo Gallego, que era bueno, de feito, na historia da prensa galega foi un dos mellores periódicos, sen dúbida, na historia deste país, non? E a partir de que entra no 1924 como director ou xefe, este era, digamos, a cabeceira de Portela Valladares, de toda esta ideoloxía política de centro, non? Na que militou el sempre, pero abriu o periódico pois, a toda unha serie de rapaces novos que precisamente son os que van a levar a cabo as investigacións arqueolóxicas dentro do Seminario de Estudos Galegos pois, nos anos, a partir do ano 25. Precisamente volvemos ao tema do ano 25 como referente simbólico. E aquí vedes, por exemplo, con Portela Valladares, como Aside, Fernández Matos foi unha caricatura de Castelao, e ele acabou sendo gobernador civil na época republicana, sobre todo no Bienio Negro, deulle bastante caña aos anarquistas, sobre todo cando foi gobernador civil en Málaga, en Jaén, en Cáceres, etcétera, etcétera. De feito, a foto está, aquí está Fernández Mato, e aquí está, sabes que ten unha planta bastante importante. Bueno, hai que dicir que hai que agradecer sobre todo o labor do Concello de Boiro no tocante á publicación dos cadernos culturais e o labor da Asociación do Fallado 2, porque un deses cadernos estaba dedicado precisamente á figura de Ramón Fernández de Mato e estivo coordinado por Marisa López Otero, que está aquí presente, e realmente para que vexades un pouco a importancia que teñen este tipo de estudos de historia local. E foi director xeral de Seguridade, por eso aparece aquí esta caricatura de Castelao un pouco así como un centro penitenciario e tal e cual, non? Despois, bueno, falaremos un pouco xa da trayectoria del, non? Así brevemente, non?
Entón, bueno, gracias a isto, pois Cespón foi un sitio sobradamente coñecido por xente como Castelao, non? Castelao, de feito, sabemos que nas cruces de Pedra Galiza pois aparece unha manchea de cruceiros da zona de Rianxo, de Taragoña, de asados, sabes, que un exemplo, por exemplo, da parroquia de Cespón, non? E o que plantexo é que, bueno, Castelao, como ano pasado xa dixemos aquí, coñecía Neixón xa de Antergo, máis que nada porque se ve desde Rianxo, lóxicamente, e como recuperamos esta homenaxe que se fixo no ano 12 na punta de Neixón, precisamente, cando empezou a ter un certo éxito como artista despois dunha exposición no Salón Iturrioz no ano 1912 en Madrid, non? A partir de aí foi cando empezou a ser recoñecido como artista, non? E é moi interesante como a ollada na paisaxe de Castelao, que na súa obra Cousas, do ano 1926, a primeira cousa pois, titúlase pois, a carón da natureza, e aí plantexa toda unha ideoloxía, é realmente un ensayo sobre a representación artística da paisaxe, non? E esta concepción da paisaxe cultural da Ría de Arousa vai ter tamén moitísima importancia a hora de elexir toda esta zona como zona de traballo da arqueoloxía galeguista, non? Seguimos co ano 1925. Bueno, son os versos dun poema que recitou Fermín Bouzabrei cando morreu Cuevillas no ano 56. E sabedes como aparecen moitísimas referencias a lugares da Serra de Barbanza, como eran auténticos mitos e referentes míticos para a arqueoloxía galeguista incluso durante a posguerra, sabedes, Neixón, a cidade de Santa Uxía, as Arcas do Barbanza, bueno, que pena, bueno, pois polo leo, Neixón, Tallara, Ourille, que nova requeimante poesía agarraron para nós esas estrofas de insenua toponimia. Canto mar, canto ceo e canta esperanza dende a morta cidade de Santa Uxía. Que farturento engado o noso espírito nas Arcas do Barbanza, na surrisa daquil boneco antergo da casota do páramo topou, non? Para que vexades como no ano 56 pois, seguía vixente toda esta referencia mítica do que se fixera en Barbanza nos anos 20. E realmente a razón de ser da miña intervención é precisamente isto, non? Este é un artigo na revista Nós do ano 27 no cal amosan Fermín Bouzabrei e López Cuevillas pois, todo o traballo que fixeron no Barbanza, non? E vamos fixar nesta dedicatoria de aquí, non? Para Ramón Martínez López, Manuel Fernández Sendón, Xosé Outeiro Espasandín e Enrique Fernández Sendón, ca nosa gratitude, non? Eu o que quero facer é un pequeno percorrido pola vida destes homes para que vexade realmente o que supuso a ruptura do ano 1936 na historia da arqueoloxía galega, non? Ramón Martínez López, sabedes todos que era de Boiro, marchou a estudiar o bacharelato en Monforte, porque Monforte xa estudiara nos escolapios Ramón Fernández Mato, e a familia de Martín López mandou para ali porque a mãe de Ramón Fernández Mato dicía que, joder, que daban de comer, pero señal, porque o tipo viña gordo sempre nas fins de semana e no verao de volta, non? Esa anécdota que contaba el mesmo, non? E Ramón Martín López pues, tamén participou nesas tertulias na casa de Ramón Fernández Mato en Cespón e despois, cando marchou a estudiar a Santiago, pues, foi un dos cofundadores do Seminario de Estudos Galegos, aí en nada, non? De feito, Antón Fraguas deixou consignado que no Seminario de Estudos Galegos, pues, Ramón Martínez López traballara facendo centos de papeletas de bibliografía galega ao mesmo tempo que percorría os castros da Bisbarra Compostelá, intervindo na súa catalogación e formara parte tamén dos grupos que levaran a cabo o estudo do Barbanza e axudou nas eiras arqueolóxicas dos anos 30 de Melide, de finais dos anos 20 dos anos 30 de Melide de Deza. E efectivamente, no noso traballo de investigación atopamos no arquivo do Instituto para o Sarmiento de Estudos Galegos, sabes que boa parte do arquivo dos Seminario de Estudos Galegos acabou nesta institución a partir do ano 44 e atopamos precisamente fichas de catalogación do Seminario de Estudos Galegos sobre, por exemplo, esta igrexa de Cespón e como nunha visitas e excursións Cuevillas, Bouzabrei e Martínez López ano de 1927 como, despois das excavacións en Neixón no ano 1925, seguiron traballando a nivel etnoarqueolóxico, registrando onde todos os elementos etnográficos de historia da arte, etcétera, etcétera, non? E, bueno, isto, por exemplo, é unha papeleta do Diario de Campo de Cuevillas que está aí registrada e vemos como remite sempre a este estudo interdisciplinar feito por Cuevilla, Bouzabrei e Martínez López, non? Martínez López formou parte da xeración de 1925. Volvemos ao ano 1925. A esa xeración pertenceron, bueno, moitísima xente, e Jesús Baligay, que é un musicólogo moi recoñecido e, de feito, está se recuperando a súa figura, foi realmente quen definiu esa generación. E el dicía, aquella generación que llamaré de 1925 para escribirle unos comienzos un tanto precisos en el tiempo y que yo desde Lugo había presentido, comenzaba a florecer en su rama compostelana con un sentido netamente santiaguista, con ansias paralelas, simultáneas de galleguidad y de universalidad. Allí estaban Carlos Maside, el pintor, Constantino Candeira, el arquitecto, José Otero Espasandín, maestro de un pósito de pescadores de Santa Eugenia de Ribeira, que de vez en cuando asomaba por Santiago, Domingo García Sabel, entonces estudiante de Medicina, Luis Bouzabrei, que estudiaba Derecho, Abelardo Moralejo, catedrático de Latín, Ramón Martínez López, estudiante de Letras, José Iroa, el escultor extraordinariamente que poco había de vivir,
Ciriaco Pérez Bustamante, Abelardo Monarejo, García Lavella, Arias Ramos eran amigos y en cierto modo camaradas nuestros. Y así era frecuente verles con José Filgueira Valverde, con Felipe Fernández Almesto ou con Rafael Dieste, non? Esta xeración porque se caracterizou? Porque rachou totalmente co discurso socialista de Vicente Risco e realmente adoptaron unha ideoloxía republicana e moi progresista. De feito, caracterizouse sobre todo, eles publicaban artigos en El Pueblo Gallego, na revista Nós, en diversas cabeceiras, non? E sempre se caracterizaron por unha defensa acérrima do idioma galego, unha crítica aberta á universidade tradicional, unha oposición ao discurso esencialista de Risco, esencialista, orgánico-historicista e racista do tradicionalismo conservador de Risco, unha grande curiosidade artística, un afán de experimentación, rupturismo coa xeración precedente, ancellos europeístas, etc. etc. Non aí atopamos realmente a ideoloxía do que vai ser despois o Partido Galeguista nos anos 30. Non? Outro dos personaxes que aparece citado nesa dedicatoria, Xosé Otero Espasandín, que realmente é unha figura que está empezando a ser recuperada e traballos de Dionisio Pereira moi interesantes. Este home, bueno, que tampouco se ve, bueno, é un poema que escribiu no exilio en Bos Aires no ano 42, dedicado ao Castro de Castrodiz, na Terra de Montes. Perdón. José Otero Espasandín naceu aí na Terra de Montes e despois foi mobilizado para a Guerra de Marrocos. E en Marrocos fixo unha amizade que duraría toda a vida con Rafael Dieste e José María Brea Segade, que tamén era un poeta rianxeiro, que en Rianxo tamén recuperaron a súa figura, non? E é moi curioso como no 1923 aparece como mestre do Pósito Pescador de Ribeira, onde vai estar prácticamente ata o ano 1928-1929, non? E é moi curioso como neses anos 20, en Ribeira, no Verao, todos os membros da xeración do 25 se xuntaban e realmente era un auténtico contubernio cultural, non, que fixo esta xente aquí, non? E o propio José Otero Espasandín, que veremos despois que foi del, comentaba, bueno, cando volveu a Galicia despois da Guerra de Marrocos, el fala desta etapa, non? E dice: volto a Galicia, pasei uns 6 anos entre enseñar, estudiar e vivir en Santa Uxía de Ribeira. Praias, piñeirais, cons, montes, Arría da Arousa, Corrubedo, Barbanza, dunas, titanias, mamoas, dolmens, gaivotas, algas, peixes, tormentas, faros, ondas. Lestías van conmigo aínda, e non coido que me deixen hasta a morte. Ali conocín a moitos amigos e xunteime con outros, uns mortos na flor da vida, como Manuel Antonio, Manuel Fernández Sendón, asasinado no ano 1936, José Manuel Castelao, curmáns de Castelao asasinados cando fuxían pola ría de Vigo tamén no ano 36. Por aqueles anos Ribeira foi un centro de inquedanzas. Ali ao lado vivía Valle Inclán, con quen todos nos pasamos horas que pola miña parte nunca esquecerei, non? E é moi curioso porque o Otero Espasandín efectivamente neses anos vai excavar no Castro Pequeno de Eixón. Este é un poema que lle dedica ao prehistoriador Florentino López Cuevillas no ano 27. Incluso ele era matemático, era poeta, e, bueno, incluso acaba o poema cunha reflexión sobre unha casa castrexa, non? Cantos outonos ten esta cachopa que acorda francesada e a mouremía, non? Bueno, sí, en plan bastante vanguardista, non? Bueno, non me vou enrollar moito máis. O tema é que pasou despois do ano 1936. Aí non se le nada, pero vou ler porque é unha cousa bastante bonita. Eu creo que ten unha metáfora sobre o exilio que ten unha forza enorme. E bueno, el equipaje del exiliado es liviano, a veces nulo. Recuerdo al matemático Otero Espasandín que en Buenos Aires rememoraba haber cruzado la frontera francesa de Cataluña a pocos pasos de Antonio Machado, apenas con su regla de cálculo, ¿no? O sea, Ramón Otero Espasandín, bueno, xa vos contarei despois onde acabou, fixo a guerra no bando republicano, lóxicamente, e acabou precisamente, pois eso, co exército republicano en desbandada, pois acabou nun campo de concentración no sur de Francia e, efectivamente, cruzou a fronteira apenas coa súa regla de cálculo, non? O venres 20 de xaneiro de 1950, ás 11 da mañá, na igrexa Santa Comba de Rianxo, houbo unha homenaxe, bueno, un funeral realmente pola ánima de Castelao, que recén morrera en Buenos Aires. E aí está a típica, bueno, a anécdota que todos coñecemos de Borbó, porque ele estivo ali naquele homenaxe, cando, no Peirao de Rianxo, mirándose a paisaxe con Ramón Otero Pedrallo, Borbó lle preguntou a Ramón Otero Pedrallo: e que aldea é esa que se ve desde aquí, non? E Otero Pedrallo contestoulle: Trebonzos. Respondeu o meu xa patriarca Otero que sabía inteiro o mapa de Fontán e aínda máis, posto que tal lugar non aparece na célebre cartografía. Pertence á feligresía de Cespón, de onde é natural o meu tocayo Ramón Fernández Mato. Forma parte do Concello de Boiro, en cuya parroquia de Santa Valla naceu o meu outro homónimo, Ramón Martínez López. Canto sentirá alá en Texas a morte do noso Daniel, pois eran moi grandes amigos, non? Entón, bueno, pois acabaremos facendo unha pequena viaxe por ese mapa de cicatrices que definiu Xosé Lois Aseitos, definiu así o exilio galego, non? Sobre todo en América, un mapa de cicatrices. Manuel Otero García, o fillo de
de Manuel Otero Acevedo, que vos comentei antes, tuvo que volver a Argentina, porque senón o fusilaban, e ali prestou un apoio enorme a todos a élite, digamos, dos exiliados, dos intelectuais galegos, e na tertulia do Café Richmond en Buenos Aires prestou moitísima axuda a moitos intelectuais desta zona de aquí, sobre todo Maside, e, bueno, esta zona de aquí me refiro de Galicia, non? E da súa época da preguerra, Maside, Luis Soane, etcétera, etcétera. Ramón Martínez López acabou de agregado cultural na Embaixada de Lisboa, era o segundo de a bordo de Sánchez Albornoz, e de feito no verao, claro, o golpe de Estado colleu no verao, e xa cando os falanxistas iban á casa de Ribeira, a casa do seu pai, puido fuxir, porque se atopaba na casa da súa muller en Vila García, e cruzou a fronteira, gracias a Valentín Paz Andrade, cruzou a fronteira de Portugal e salvou a vida. E ele acabou, seguiu sendo fidel ao que foi a República Española, volveu a Lisboa, e cando a cousa se estaba mal, se marchou a París e ali organizou a axuda aos exiliados galegos. E acabou a súa vida sendo profesor hispanista, un hispanista moi recoñecido na Universidade de Austin en Texas, e despois na transición democrática volveu a Galicia e intentou relanzar o Partido Galeguista, etcétera, etcétera. Ramón Otero Espasandín, outro tanto do mesmo, Ramón Otero Espasandín, fixo o doutorado nos anos 30 en Madrid e colaborou na revista Pan, que de aquí ven o tema de poetas andantes navegantes, non? É dicir, que foi realmente o seu destino despois do golpe de Estado. E era unha revista na que escribiu moita xente desta xeración do 25, non? Ele era tamén bastante radical, participou con Rafael Dieste nas misións pedagóxicas da República, sobre todo na súa viaxe por Galicia. E este home tamén o pasou bastante mal, acabou exilado en Londres, depois marchou a Buenos Aires, e no ano 45 Sánchez Albornoz aconsellou-no para ocupar unha plaza tamén de hispanista na Universidade de Pensilvania. E el sí que nunca, xa máis, volveu a Galicia na vida. E entón aquí chegamos un pouco a ese, acabamos como empezamos, con este alegato a prol da recuperación da memoria histórica da arqueoloxía galega. Os protagonistas daquela histórica serie arqueolóxica por avanza a mediados dos anos 20 non sabían o que lles deparaba o destino. Manuel Fernández Sendón sería asesinado en 1936. O seu irmán Fersen sería duramente represaliado polo franquismo. Por qué? Porque estes dous irmãos eran trotskistas, eran dirixentes do POUM en Ribeira, non? Entón, tiñan todas as papeletas para que pasase o que pasou, non? Ramón Martínez López e os outros Espasandín salvaron a vida, pero foron condenados ao exilio. Fermín Mouzabrei, malia a súa situación, viría truncada a súa carreira sendo obxecto de represalias por parte de compañeros de profesión. El era suiz e realmente a súa morte no ano 73 mantivo a súa dignidade e sufriu bastante a nivel laboral, non? Polo seu pasado galeguista e o seu presente galeguista, non? López Cuevillas pasou a formar parte da nómina de Desterrados do Interior, vivindo con dignidade até a súa morte en 1956. 1925, un referente histórico na arqueoloxía galega, data da primeira excavación arqueolóxica científica feita en Galicia, ano arredor do cal se nuclea unha xeración de intelectuais crevada pola Guerra Civil, toda unha élite intelectual que estaba chamada a dar o mellor de sí no país, a liderar a Universidade e a Ciencia Galegas e que foi eliminada pola ditadura franquista. 1925, un ano a partir do cal se organiza a chamada Arqueoloxía Galeguista, baixo o liderado distante cercano de Florentino López Cuevillas. Mas como tería sido a Arqueoloxía Galega sen o ano 1936? Eu non son moi dado tampouco a historia contrafactual, pero o que sí é demostrable é a ruptura traumática dunha trayectoria ascendente e interesante de arqueoloxía en Galicia. E aquí vedes unha foto, tamén que se conserva no arquivo do Instituto Padre Sarmiento, dunha reunión dos seminaristas galegos en Pontevedra. Aquí hai xente como Ramón Otero Pedrallo, Losada Dieguez, Cuevilla, Risco, Carballo Calero, Filgueira Valverde, Antón Fraguas, Viviano Osorio Tafal, Isidro Parga Pondal, Álvaro Limeses, etc. E é curioso como no reverso desta fotografía, no ano 55, Fermín Mouzabrei, que escavou no Castro Pequeno de Neixón no ano 25, escribe en galego, en plan homenaxe póstuma, para que quedase, digamos, como unha referencia escrita sobre o pasado galeguista de toda esta xente, escribe, que vos acabo de contar un pouco os nomes de todos estes, non? Isidro Parga Pondal, foi expulsado da universidade, formou parte desa maniobra do gran desmoche da Universidade Galega e Española. Xerardo Álvarez Limeses foi asesinado, Ricardo Carballo Calero represaliado, Sebastián González García Paz, que era o chamado a liderar a arqueoloxía galega nas seguintes décadas, salvou a vida e acabou exiliado en Porto Rico, onde intentou facer un seminario de estudios de Porto Rico, a imitación do que fora o seminario de estudos galegos. Hai moitísima documentación no Museo de Pontevedra, e iso xa o comentamos con Antonio de la Peña, onde, porque cando morreu no ano 67, a familia cedeu toda a documentación ao Museo de Pontevedra, e ali, nos, cando fixemos a investigación do Castro Pontalegre, atopamos moitísimos documentos das excavacións, pero tamén ten croquis do Castro da Enxa, por exemplo, en Porto do Son, que xa está destruído, parcialmente destruído, non o sei. Unha gran cantidad de información, non?
Antón Fraguas tamén foi represaliado e Viviano Fernández Osorio Tafal pois estuvo exiliado en México e volveu aquí de visita pois coa democracia, non? A día de hoxe coñecemos bastante ben a arqueoloxía feita en Galicia no período que nos denominamos como celtofascista, non? Entre o ano 36 e o ano 55. E na época posterior podemos esculcar na práctica arqueolóxica de Xaquín Lorenzo, de Xesús Taboada Chivite, de José María Luengo, de Xesús Ferro Couselo, de Manuel Chamos Olamas, de Filgueira Valverde. Uns foron promocionados polo franquismo, outros estaban cómodamente instalados dentro do réxime, outros menos cómodos, outros eran auténticos desterrados dentro do país. Lóxicamente non somos quen de xulgar éticamente desde o presente o comportamento da trayectoria de ninguén deles, ni moito menos. Pero o que sí podemos facer é preguntármonos pola anulación da memoria colectiva, pola desaparición de determinados nomes nos libros de arqueoloxía de Galicia, polos representantes dunha novada visión da práctica arqueolóxica moderna, aperturista e progresista, que foron todos estes que vos nomei e todos estes xoves que participaron nesa xeira arqueolóxica de Barbanza no ano 27. Como ten comentado Isaac Díaz Pardo, durante o franquismo aquí non vivían máis que institucións deportivas e culturales que eran as únicas que autorizaba o réxime ou algunha institución académica que se toleraba sempre que non pasara de preocupacións arqueomórficas. O epíteto arqueomórfico, sendo arqueólogos, pois a verdade que ten unha significación moi grande, non? Do que podía ser arqueoloxía totalmente alonsada da sociedade nas décadas do franquismo. A desfeita de 1936 crevou esta tendencia e consolidou aínda máis un único discurso na arqueoloxía galega, o discurso esencialista, celtista e culturalista de Vicente Risco. Rompeuse a posibilidade do artellamento de múltiples discursos sobre o pasado de diferentes perspectivas que, sen dúbida, terían anovado unha práctica arqueolóxica galega fosilizada durante décadas. Perdeuse para o país unha xeración que ancellaba transformar a realidade co progreso do coñecemento, que fixo gala sempre dun fondo espírito crítico e, o que é máis importante, dunha perspectiva social. Lamentablemente nós, as recentes xeracións de arqueólogos galegos, entre as que me cito claramente, non podemos dicir o mesmo en moitas ocasións. Finalizamos do mesmo xeito que iniciamos o noso percorrido, cun alegato a prol da recuperación da memoria histórica e tamén da propia memoria histórica da arqueoloxía galega, porque a historia da arqueoloxía galega está ainda por facer, agochada en arquivos dos museos, en legados familiares, en bellas papeletas do Seminario de Estudos Galegos, en universidades dos Estados Unidos, en Puerto Rico, onde estes intelectuais metidos arqueólogos, na súa xuventude, deixaron o mellor das súas vidas en deixar de ollar para o seu país. E a todos eles vai dedicado este traballo, non? Rematamos, ahora sí, de verdade, cos versos dun fermoso poema de Xosé Torres Pasandín que escribiu co gallo da morte do seu amigo Rafael Dieste. Non se volveron ver na vida en ano 45, pero seguiron mantendo unha relación epistolar que é unha xoia para o estudio do exilio galego en América. E el nese poema dinos: sigue, camiñante, sigue, non esquezas que os poetas quedan, non morren, non pasan. Viven seus dicires, as súas conversas, bradidas de gracias. Viven nos seus libros, nas nubes, nas praias, no dolmen doleiros, nas praias de Touro, no cume inmorrente do nobre Barbanza, non? E isto eu creo que é o que nos pode facer un pouco reflexionar, non? Moitas gracias por todo.